A nova rotonda de acceso a Príncipe Felipe e a Rolda Leste na cidade son dúas infraestructuras moi importantes para a capital de provincia. Esta mañá, Concello e Deputación asinaron o convenio de colaboración para botar a andar estes traballos, que, segundo César Mosquera, deberían estar adxudicados antes de finais deste ano e comezar a traballar nos mesmos na primavera do 2018. Un total de 3,4 millóns de euros irán destinados a estes proxectos que resolverán un problema de acceso na zona sur da cidade. Eu o que destacaría de todo isto é a boa sintonía e a colaboración que hai entre a Diputación e o Concello. A Diputación colabora, obviamente, económicamente, pero a decisión das necesidades e dos investimentos que estamos facendo pois maioritariamente é unha decisión municipal, obviamente coa anuencia da Diputación. Creemos que debe ser así, porque entendemos que o goberno municipal, sexa cal sexa e do Concello que sexa, é o que máis conoce en profundidade cales son as necesidades de investimento por parte de outras administracións. Dende a Deputación tamén quixeron destacar a boa sintonía que hai co Concello de Pontevedra. Carmela Silva recalcou que con estes convenios se respeta a autonomía e a seguridade vial da boa vila. E, por lo tanto, tamén estes convenios, por unha banda, respetan a autonomía municipal e o alcalde de Pontevedra, o goberno municipal, quen decide cales son os convenios que se firman coa Deputación de Pontevedra e para que obxectivos e para que inversións. E dous, ademais, pois, cumpren con aquilo que defendemos como institución dende fai 2 anos, no? Que é un proxecto claro de como entendemos as infraestructuras dende a Deputación de Pontevedra. Por lo tanto, máis e mellor mobilidade, no? Que seguramente así se definiría en grandes rasgos. Dos 3,4 millóns de euros de inversión, 2 son aportación da Deputación e 1,4 do Concello de Pontevedra. Os traballos comezarán na primavera do 2018 e terán un prazo de execución de 8 e 12 meses.